O pasado domingo, 8 confrarías da Ría de Arousa reuníronse para mostrar o seu malestar coa xestión de rañeiros da Ría. Entre as súas preocupacións, sinalaban que os bancos marisqueiros atópanse en mal estado, unha razón que, segundo rañeiros, débese a causas naturais. Nós non podemos intervir no que é a naturaleza, non cabe dúda. Eu entendo que les pidan que se regenere, que se are, que se... Todo eso costa diñeiro. Eso vai levarlle tempo á asociación, porque hai xente que paga 1% e hai xente que exime esa responsabilidade de pagar 1%. O pago dese 1% é unha das medidas que propuxo os rañeiros para poder xestionar de mellor maneira os bancos marisqueiros e vixialos. Pero, segundo indican, algúns mariñeiros exímense dese pago. O ano pasado creo que fomos 2 vixiantes que pudemos ter a máis unha asistencia técnica. Este ano aínda non sabemos os que nos van a conceder. Eu creo que o primeiro ano tuveramos 4 vixiantes, nos cales estuvemos 1 mes e medio, porque non había diñeiro pa soportar ese custo. Fixos o traballo da maior maneira posible, pero é que si non colaboramos con ese pequeno porcentaje do 1% ca asociación, mal vamos a ir. Dende rañeiros tamén defenden que sexan eles os que xestionen os bancos e non a consellería. Que o pidan, pero nós creemos que debemos de ser nós, pero sempre en colaboración coa administración para levar a cabo o traballo dos mariñeiros que sexa rentable, que non vayan ao mar a pasear. A pesar das críticas, dende rañeiros valoran positivamente a súa xestión nestes anos. Eu valoro a positiva no aspecto do traballo que fixemos nos bancos, é dicir, aínda hai 15 días fixemos unha regeneración no boído con uns arados, é un aporte de 1 millón de xapónicas subvencionados a través da consellería, pero o diñeiro teño que adentrar a asociación, e outros arados que se fixeron no seu día. Poden dicir que son a destempo ou fora de época, ou que se traballou fora de época, non o sei. Cada un pode ter a súa opinión, pero o traballo que están facendo desde a asociación, os cofredías que están, non é con ánimo de joder a nadie, sino con mirando sempre de mellorarlle o traballo á xente. A asociación pide colaboración ao resto de confrarías para que entre todos poidan xestionar e vixiar mellor os bancos marisqueiros. Advirten que as solucións só pasan pola unión e que separar o libre marisqueo sería deixar sen traballo a moitos mariñeiros.